Neste vídeo de tan só 5 minutos veremos o fácil que é solicitar o fondo libros de forma telemática, en lugar de encher 5 páxinas de datos, firmas e ir ao instituto a presentalo. Para iso é necesario ter a chave 365 da Xunta, que podes conseguir en varios sitios como, por exemplo, o multiusos da Ronda da Muralla. En primeiro lugar, poñemos Fondo Libros en Google para topar o primeiro e aquí temos a páxina de Fondo Libros. Nesta páxina vemos toda a información con un resumo e ao principio vemos un enlace para presentar telemáticamente e tamén para conseguir a chave 365. Se pinchamos en Iniciar na sede electrónica, veremos a identificación. Calquera usuario pode usar chave 365 que se consigue na Xunta, o seu usuario e a súa contrasinal, que hai que poñer nese cadro e entrar. Un usuario de educación poderá poñer a súa clave personal. Pinchamos en Cidadán e aquí saen os datos da persoa. Creamos unha nova solicitude e aquí buscamos o Leras Pulpeiro. Buscar, aí sae os datos do instituto, pinchamos no triángulo e entón sae os datos familiares. Os fillos, no primeiro recadro, fillos en idade escolar e despois os membros da unidade familiar. Aí hai que pulsar no fillo do cal queremos pedir os libros. Se son 2 ou máis, teremos que facer unha solicitude por cada un deles e máis abaixo o resto dos membros da familia. Podemos, por defecto saen todos. Se hai sentencia de divorcio, pois quitaremos o cónxuxe que non forma parte. E iniciamos a solicitude. Aquí pregunta se hai algún membro con discapacidade, pero nese paso da igual porque sempre se pode cambiar despois. Vou pulsar que non. E aquí nesta páxina sairían todos os datos da familia. O primeiro é discapacidade do solicitante, da persoa que puxemos o DNI ao principio. Despois, o alumno que participa no fondo. A que curso vai? Primeiro, segundo, terceiro ou cuarto de ESO. Si ese alumno ten discapacidade do 33%, 66% ou non. É diferente do anterior que era o solicitante. Despois, o resto dos membros da familia, se teñen algunha discapacidade, si ou non. No seguinte apartado é para consultas telemática. Marcamos que si é todo para non ter que presentar ningún papel, xa o busca a aplicación. E por último, baixo todo, marcar copia do libro familia e do anexo 2. Se hai sentencia de divorcio, tamén hai que marcalo, ou se non se ten libro familia e o que sí que se ten é o certificado de empadronamento, pois marcar o certificado de convivencia. Sexa como sexa, marcando as opcións, damos a agardar e xa quedará registrado. Neste momento, no instituto xa temos eses datos. Só falta presentar en papel, que sería unha opción, imprimir e presentar en papel, xunto con documentación, ou unha presentación telemática, que é aínda máis fácil. E aquí sae o anexo 2. O anexo 2 é a folla de firmas. Vai sair un PDF que se pode imprimir para firmar e despois escanear e abaixo de todo continuar. O último paso é ir á sede electrónica para presentar oficialmente esta solicitude. E insistimos en que se hai algún problema, sempre podemos volver para atrás, ir ao centro, ca documentación impresa e listo. Vamos a presentarla de forma telemática. Aquí no primeiro cuadro vemos outra vez a chave 365, volvemos a poñer o usuario e a contrasinal que nos deron para a chave 365 e aquí habría que engadir os documentos escaneados, o anexo 2 de firmas e a copia de libro de familia ou certificado de convivencia ou sentencia xudicial. Abaixo de todo, continuar. E por último, asinar e enviar. Mandarán un código de 3 dígitos ao móvil que hai que poñer aí, continuar e xa está. Iso sería todo.
Claro, é moito rollo escanear o libro de familia, sentencias, empadronamento para anexalo? Pois quizás sí, pero unha vez. Se o escaneas e o guardas nun archivo, xa che vale para moitas veces. É moi laborioso ir á Xunta a pedir a chave 365? Pois igual sí, pero che vale para varios anos para calquera trámite da Xunta ou da Diputación ou do Concello de Lugo. E recordamos que o primeiro paso, en canto lle damos a guardar os datos, xa queda entregado no centro, xa o podemos ver no centro. Se tes algún problema, trae documentación, é dicir, o anexo 2, libre familia e o que sexa, non tes que cubrir nada a man. É preferible dar 7 toques a un botón que cubrir 5 follas de datos. Por último, calquera día, en calquera momento, podemos volver a entrar na aplicación Fondo Libros ca chave 365, pinchar na pestaña de Cidadán e ver o estado actual das solicitudes. Nesa pantalla vemos, por exemplo, que hai 2 filas porque hai 2 alumnos con solicitude, que é o que se pediu. Na columna Obxecto vemos que nun caso se pediron libros e vale de material e noutro simplemente o vale de material. E, sobre todo, como é o estado actual da solicitude. Aquí vemos un que se fixo na sede electrónica, pero está aínda en modo borrador, é dicir, que se guardaron os datos, pero non se entregou definitivamente. Ben no centro en papel ou ben telemáticamente na sede da Xunta. Este estado de presentación irá cambiando a medida que avance o proceso, de forma que o borrador pase a ser entregado definitivamente ou salgan as listas provisionais ou definitivas.